Bueno, como algúns de vos a veces me pedían recomendacións de sitios, eu teño pendiente dos sitios que non van defraudar. Hombre, como digo eu, hai que ser moi carneiro e ter moi pouca sensibilidade para que sitios como que creo que estamos vendo, as miñas costas, non gustan. Hai dous bosques, así, que a mí me chamaron moitísima atención. Un está en Zobra, en Lalín, é un bosque de acebos e arándanos, sí, arándanos, así, tal cual, que irei facer un vídeo un día destes para que o disfrutedes. E outro é este que está na aldea de Portomartiño, na parroquia de Xesta, no concello da Lama. Vamos explicar como chegar. E que o vades disfrutar da bomba. Mirai, chegades a Xesta. É a altura da iglesia de Xesta, á izquierda vades ver que hai unha señal que pon Portomartiño. Tirades por aí pa diante e vades chegar a unhas casas en ruínas, deixades a dereita, continuades andando e vades chegar a un complexo de turismo rural. Xente moi amable, Un saludo a Ana, que é a responsable do complexo, e aí empeza unha ruta circular que vos vai levar por un bosque, creerme que sorprendente, que cada paso que deades vos vades quedar asombrados da beleza que ten o sitio. Vai todo discurre polo lado deste rego e despois vades encontrar un muiño, vades encontrar un bosque no que un pode se dar de conta de que a naturaleza fai arte sola, non fai falta nadie que a coide, ela sabe manterse así. Vades pasar por un bosque de acivos, eu creo, home, algo anduve, e podo deciros que é o bosque de acivos do sur máis grande do sur de Galicia. Esa ruta volve a baixar polo centro do que foi a aldea de Portomartiño, hoxe reconstruída, dedicada ao turismo, e vos vai gustar, seguro. Vos vai sorprender, sobre todo algún elemento, un muiño, un pontillón que temos un pouquinho máis arriba, vos vai sorprender. Non vos digo nada máis, e vinde a descubrir. Vala, eu deixo. Ata despois.